Bueno, bon día novamente. Desta volta, xa que a intervención que desenvolvo a continuación é da miña autoría, agora non me presento, digamos, en nome de Xusto Veramente, sino no meu propio. Teño que decir que é unha honra e un placer estar hoxe aquí. Teñolle procesado e sigo, en todo caso, mantendo ese sentimento, digamos, especial agarimo a figura de Francisco Fernández del Riego, igual que a de Xaime Couto, Isaac Díaz Pardo, Avelino Pousantelo, entre outros bellos galeguistas cos que tiven a honra de conversar entre finais dos 90 e primeiros dos 2000. E probablemente o caso del Riego e de Illa Couto para min aínda teñen, si cabe, pois maior trascendencia, no que sobre todo, máis alá de outras cuestións, tiveron a ver pesquisas, investigacións que efectivamente realicei, que desembolcaron, pois nalgún caso, pois como nesa primeira obra de maior relevancia do que fun facendo nese primeiro tempo, hai 20 e pico anos, pois como foi aquela biografía de Álvaro de las Casas, que foi moi complexa, que eles sempre me animaron en todo momento, que sí que o produto daquela investigación, hai que decilo, non foi ao final do agrado que podería ter sido por parte deles, porque efectivamente apareceron cuestións que na Galiza republicana non se coñecían do tempo pasado, naqueles tempos nos que non existía internet, Wikipedia e demais, e onde alguén chegaba a Galiza, falo a finais dos anos 20, como foi Álvaro de las Casas, con un currículum que a priori era meramente académico e non se sabía máis nada, non? E fomos averiguando e fomos sabendo cuestións que envolvían a figura de Álvaro de las Casas que non eran especialmente consonantes co Álvaro das Casas que irrumpe aquí na Galiza republicana, e mesmo realidades da Galiza republicana que foron coñecidas por uns, mas non por outros e por outras, e que tampouco foron do agrado, e eu a referir no libro. Procurei facelo con suficiente discreción e que, bueno, pois houbo quen pensou que igual non deberían de estar mesmo con esa discreción naquela obra. Sexa como for, insisto, con absoluto cariño e agarimo, pois penso en Illa Couto, en Del Riego, e o caso de Isaac, o caso de Avelino, ou de outras figuras menos coñecidas e que foron tamén centrais nese tempo para min, como Rufo Pérez, que quero aquí lembrar e que estivo no nacemento, igual que estiveran as moceas galeguistas, pois estivo tamén no nacemento de Galaxia e entre medias noutros proxectos, e posteriormente en moitos outros tamén, e con absoluta discreción pois nos transferiu algunhas persoas pois parte das súas memorias. E digo parte, e remato aquí este preámbulo, porque sempre me quedei coa idea de que foi moito que gardaron, estou absolutamente uns máis, outros menos, aqueles galeguistas, probablemente por discreción en moitos casos, porque os farían máis protagonistas do que xa foron, e eu penso que foi unha característica de todas aquelas figuras que referín e outras, a súa absoluta discreción, e probablemente non querían dar conta aínda de máis do que deron conta, porque aínda pasarían a ser máis protagonistas dun relato no que eles tampouco quixeron nunca ser protagonistas. Si quixeran ter sido protagonistas, renunciarían ao galeguismo no que militaron desde a mocidade. Eu iso teño clarísimo. Se terían entregado a aqueles que efectivamente os perseguiron. Era o máis fácil e o que lles daría máis réditos. Bueno, rematada este preámbulo, efectivamente, como sabemos, o plebiscito autonomista e o que trouxo o 28 de xuño do 36, aquela emoción, aquel resultado extraordinario que acadou a proposta do galeguismo fundamentalmente, que procurara fundamentalmente tamén a través dunha figura como foi a de Alexandre Bóveda envolver a todas as forzas políticas arredor de que a Galiza contara con ese articulado estatutario e superara ese degrau de dependencia no que vivía, esforzo que chega a todos os nosos días para termos efectivamente a posición que temos dentro das autonomías destacadas xunto a Cataluña e Euskal Herria, aquel esforzo extraordinario que lle costou a Bóveda xunto a outros, máis particularmente simbolizado pola figura de Bóveda, pois a vida, se veu efectivamente eclipsada toda aquela emoción e todo aquel proceso, todo aquel éxito, cos matices que queiramos incorporar en relación aos resultados, en canto votos obtidos para aquí, para lá. Máis alá de todo iso foi un proceso, unha xesta extraordinario. Hai que decir que 3 semanas despois todo aquilo se ve derrumado e que efectivamente o golpe militar reaccionario españolista do 18 de xullo do 36 pues tira por terra todo aquilo que se fora construindo, que non fora pouco e que ademais se realizara en moi pouquiño tempo, todo o que arredor do Partido Galeguista se fora criando. E probablemente arredor da construcción do Partido Galeguista se creara toda unha escola de facer
organización, de relacionarse, de interrelacionarse, en clave de irmandade, que eu penso que é central para a hora de comprender as figuras que estamos aquí referindo e particularmente a figura de Del Riego. Esa camaradería, ese irmanamento foi central para que o resto fora saindo. Sin esa xenerosidade, sin ese irmanamento, non sairía aquilo do que vou falar e que eu penso que debemos de considerar, e hai que non o fai, mas debemos de consideralo todas e todos, como unha grandísima empresa, que é a de reconstrucción, a de relanzamento do Partido Galeguista desde a absoluta nada, por non decir, como decían eles moitas veces, desde menos cero, nun tempo de adversidade absoluta, que non era o tempo no que, costando moito como costou, se construiu o Partido Galeguista do 31 ao 36, e aquilo foi xa unha xesta extraordinaria. Así que imaginemos o que puido ser e foi a reconstrucción e relanzamento do Partido Galeguista do 39, 40, 42 e dai, digamos, en diante, non? Porque esa antesala do 43, pois está entre o 39, 42, 43, que hai que referila igualmente. Bueno, os dirixentes do Partido Galeguista que lograron en todo caso fuxir daquel golpe militar, do que foi efectivamente aquela durísima represión, na maior parte dos casos, e sobre todo poño foco nos cadros tanto do Partido Galeguista como das mocidades galeguistas, non renunciaron en ningún momento a seguir erguendo a bandeira do galeguismo, fose no exilio, fose na terra, e cada quen coas peculiaridades que efectivamente viviu e sufriu, tanto a quen como alén mar. As xentes da Federación de Mocidades Galeguistas, e aquí particularizo a figura de Francisco Fernández del Riego e a de Xosé Velo Mosquera, os dous secretarios xerais da propia Federación de Mocidades Galeguistas, desde un primeiro momento procuraron na terra relanzar o proxecto galeguista, e como xa foran pasando os anos, pois non tocaba relanzar a Federación de Mocidades Galeguistas ou as Mocidades Galeguistas, tocaba relanzar aquilo que xa non estaba aí, máis alá da figura de Manuel Gómez Robán, que era o Partido Galeguista, con absoluta legitimidade. E eu penso que desde o minuto cero, sin ánimo de competir con ninguén, e me refiro concretamente ao exilio. E fago aquí unha paréntese, eu penso que somos moi dados a polemizarnos máis que o que polemizaron outros e outras no seu tempo, a respecto de tempos pasados e de procesos pasados, non? Penso que houve máis convivio, máis o convivio sempre complexo, que o que moitas veces, hoxe por hoxe, se dá a entender entre ambas bandas, digamos, do Atlántico. Recollo aquí unhas palabras de Del Riego para comprender en maior medida o que foron esos primeiros anos de construcción da ditadura franquista e, por outra banda, de reconstrucción do antifranquismo galeguista. Decía nunha entrevista con Xan Carballa Del Riego, axeitámonos as circunstancias porque eran insuperáveis. E logo, por outra banda, nunha entrevista con Conde, concretamente, decía Del Riego que aqueles tempos eran moi difíciles no económico, no político e no cultural, e que en todo caso aquel tempo fora horrível, e mesmo chegaría a decir Del Riego que a vida non valía nada, que tanto lle daba morrer como non morrer. Bueno, isto dá a talla do que efectivamente era aquel tempo e como se vivía aquel tempo e como encarar ese proxecto de relanzamento do Partido Galeguista, que no que eu poño agora aquí o foco, en que circunstancias tan complexas. Pasado en todo caso o tempo de guerra, Del Riego sería un dos militantes que procuraría reorganizar o Partido Galeguista, tentando así mesmo comunicarse coa militancia galeguista no exilio, comezando polos deputados Castelao e Ramón Suárez Picallo. Isto dá conta tamén do respeto que se tiña por aqueles do exilio máis alá da tentativa de rivalizar e destas cousas que por veces se refiren, non? Por parte de algúns autores en maior medida que outros. Comentaríame Del Riego que aqueles tempos tan difíciles os salvaban coa compañía de amigos do tempo republicano, e eu particularmente lembro como falaba con absoluto afecto de Carlos Maside. Os dous efectivamente comían aquel pan con vermes do que falaba Del Riego e aquel guiso de carne sin carne, non? Ali perto de onde acabaría logo estando a sede ata os nosos días da Fundación Penzol. No ano 39 coincidirían en Compostela por cuestións académicas Ramón Piñeiro, Marino Dónega e Xaime Illacouto, segundo este último tamén me ten manifestado en algunhas conversas e como ten deixado escrito e como tamén ten posto en valor tantas veces o gran amigo Pastoriza aquí presente. Falarían daquelas condicionados pola ledicia do reencontro, mas tamén polo medo imperante naquela tesitura, non? Perseguidos como estaban polas autoridades franquistas e polos servizos de información, de espionaxe propios daquel novo sistema dictatorial.
Illa Couto e Marino Dónega serían favoráveis á rearticulación organizativa do galeguismo xa naquela altura en coincidencia co propio Del Riego, fronte a un Piñeiro que naquel momento aínda non sería partidario de relanzar o Partido Galeguista, dicía, todo parece indicar, da man dese contexto prebélico, non desa inminente Segunda Guerra Mundial. De algún xeito quedaría hibernando a idea en aquel ano 39 e primeiros dos 40 de relanzar o Partido Galeguista, mas non quedaría aquela idea esquecida ni moito menos. Así pois, e para alén daquele episodio, o primeiro gromo político desta nova xeira do Partido Galeguista na Galiza daríase no ano 1940 na cidade de Vigo, segundo ten afirmado Francisco Fernández del Riego, tendo xa estupada, en todo caso, a Segunda Guerra Mundial. Reuniríase Del Riego con Gómez Román e con Enrique Peinador, que mantería o firme propósito un e outro de reorganizar partidariamente o galeguismo en coincidencia con Illa Couto, Dónega e Paz Andrade. Manuel Gómez Román, como xa se ten dito, e aquí volvemos a referir, fora o último secretario xeral do Partido Galeguista antes do golpe militar de 1936. Mais non sería até 1942 que aquela iniciativa iría tomando forza. Neste ano Del Riego, Gómez Román e Enrique Peinador contactarían en Vigo con Gómez Aller de la Ballina, noutrora secretario do Grupo Galeguista de Lugo, e grupo presidido por unha outra figura que participaría neste proceso, e figura moi querida, por certo, polo meu bisavó, co que rapidamente aquel Santos Díguez contactaría no Madrid de mediados do pasado século, Ben Xosé Ramón Fernández Oxea, que fora o líder, non, daquel grupo lugués, para saber se prestaría se prestaría a actuar, falo de la Ballina, de correo entre eles e outros galeguistas de cara a ir organizando o Partido Galeguista. De la Ballina gozaba naquela altura, como sabemos, dunha liberdade de movimento que viña dada xustamente pola súa ubicación profesional e a súa vez por estar favorecido, que é o que explicaba tamén a súa ubicación en grande medida profesional, polo falanxista Antonio Pedrosa Latas. Por indicación de Fernández del Riego, Gómez Román e Peinador, e logo de sumarse ao grupo decididamente Álvaro Gil e Fermín Penzol, de la Ballina contactaría, entre outros, e sería este contacto clave, co lugués Ramón Piñeiro, para trasladarlle a vontade agora sí, férrea, de relanzar o Partido Galeguista. Diante da cal, o propio Piñeiro finalmente se sumaría desta volta xa sen dubidalo. E ligado a esta encomenda, Piñeiro viviría o pouco a cabalo entre Lugo, Compostela e Madrid ao longo da primeira metade da década dos 40 do pasado século, cruzando ás veces mesmo a fronteira con Franza para asistir a reunións clandestinas e xogándose en consecuencia o tipo. Desde 1944 observamos como o relanzamento do Partido Galeguista vai tendo unha dinámica estável e con Ramón Piñeiro como Ramón Piñeiro enviaríalle informes a Del Riego desde Lugo, Madrid, París ou Donosti, informes que están na Fundación Penzol, arredor da realidade política do antifranquismo e dos contactos que estaba a facer en nome do Partido Galeguista reconstituído. Documentos que se deben de complementar cos que no arquivo do nacionalismo vasco, no seu día os consultaran o que era Sabinechea, a casa de Sabino Arana, que non fora a casa de Sabino Arana, por outra banda, en Artea, non? En Euskal Herria. Bueno, entre tanto, así mesmo hai que lembrar, e poucas veces se fai, como Pepe Velo, recén chegado a Vigo no ano 43 e recén creado unha academia na que daba aulas e sobrevivía como podía, efectivamente tamén a seu xeito estaba intentando relanzar o Partido Galeguista, en contacto cos galeguistas que acabo de referir e con outros. E con unha diferenza central, que era que entendía que aquel Partido Galeguista relanzado tería que estar en grande medida non só interligado, senón casi ao servizo, a modo de servizo de información da propia guerrilla, da guerrilla antifranquista. Unha posición que os anteriormente citados non compartían. Non compartían porque entendían que non había, digamos, contexto que poidera efectivamente dar lugar a esa ligazón dese relanzado Partido Galeguista con esa guerrilla que aínda non se sabía, guerrilla antifranquista, a que podía dar lugar. Aqueles homes do galeguismo que referían anteriormente, ademais, eran homes de paz, e eu penso que tampouco se acababan de ver ligados pois co que era aquela lexítima resposta armada ao franquismo, non?
Nesa primeira etapa de reconstitución do Partido Galeguista non houbo, por motivos obvios, reunións asamblearias algunhas dos cadros implicados naquel proceso, mais cara a primavera de 1945 os galeguistas, moi condicionados pola evolución da Segunda Guerra Mundial frente ao nazismo e pensando que en todo caso podería haber unha solución en clave democrática ao que era e un final á dictadura franquista, pois efectivamente comezan a valorar a unha reunión o máis desapercibida posible, pero onde a maior parte dos cadros representativos a nivel zonal dese relanzamento do Partido Galeguista puideran dialogar, puideran falar e non a través de intermediarios. Desde o golpe militar do 36 non houbera reunión propiamente dita asamblear, ni moito menos daqueles galeguistas, senón reunións bilaterais ou en todo caso reunións entre 3 ou 4 cadros que a súa vez representaban outros tantos, etcétera, etcétera. Aquel encontro celebrouse en Coruxo, nas proximidades de Vigo, o 22 de xullo, logo de algún outro encontro a menor escala no mesmo emprazamento. O xuntoiro foi organizado por Francisco Fernández del Riego e Xaime Illacouto xunto a Ramón Piñeiro e Álvarez Blázquez, Xosé María, aproveitando que en Coruxo veraneaba, como ben lembraba onte Malores, e recibía amizades del Riego nesa súa casa alugada de veraneo. Pasados anos tamén Álvarez Blázquez tería ali a súa casiña de veraneo que mesmo acabaría adquirindo ou mercando. A partir dunha carta que asinaría Piñeiro redactada cun exquisito texto en clave, serían convocados galeguistas de relevo que vivían na Galiza ou entre outras localidades en Madrid. Na carta podíase ler que cumpría reunir textualmente aos parentes de Daniel, en clara alusión a Castelao, e os galeguistas republicanos e o galeguismo republicano para proceder á elección de quen administraría, se dicía textualmente, a súa herdanza de Castelao. Castelao aínda non falecera todo isto, pero en todo caso se viña a decir que había que rearticular aquel galeguismo e que efectivamente aquel lexítimo depositario máis no exilio do que fora o vello Partido Galeguista, pois deixaba unha herdanza e os legatarios eran os que aquí se reunían e había que facer o posible por levar a bon porto aquel legado. Sería un encontro no que algúns dos presentes volvían verse após case unha década. Sería o caso de Xosé Ramón Fernández Oxea, de Ben Xosé, xa referido, quen recibiría e gardaría o único exemplar original, polo menos que eu coñezo, non coñezo ningún outro exemplar, e que afortunadamente a Deputación de Lugo exhumou xunto outra documentación do Fondo Ben Xosé inmediatamente antes da pandemia. Nesa xuntanza modelaríase dirección estável do PEGA que tería que guiar colexiadamente a acción do partido e a dirección orgánica do PEGA reconstituído tería, como non podía ser de outro modo, aquel Manuel Gómez Román como secretario xeral, tal e como xa o era no verán de 1936, tal e como referín. A Ramón Piñeiro, por outra banda, se lle encomendaría a Secretaría Política, a del Riego a Secretaría do Exterior e de Propaganda, a Xosé Meixide a Secretaría de Organización, a Cesario Saco a Secretaría de Información e a Illacouto a Secretaría Técnica. Acordaríase tamén a creación dun selo editorial e dunha revista de pensamento tan pronto for posible. Está naquela convocatoria de 1945 de Coruxo. A partir daquela reunión comezaríase a editar o voceiro do PEGA, do Partido Galeguista rearticulado ou reconstituído na terra, intitulado Galicia, Boletín Informativo, e do que del Riego, Gómez Román, Illacouto e Piñeiro serían principais artífices, así como o roteiro que persoalmente redactaba a máquina de escribir del Riego e Ramón Piñeiro. O primeiro número de Galicia, Boletín Informativo, tamén redactado a máquina por ambos dirixentes galeguistas, levaría data do Día da Patria de 1945. Non hai dúbida do patriotismo daqueles galeguistas, non hai dúbida do compromiso co país e do relanzamento do proxecto galeguista do tempo republicano daqueles militantes, daqueles cadros que estamos aquí referindo. E onde o simbolismo, como sucedía xa anteriormente nas Irmandades da Fala, no Partido Galeguista, está absolutamente presente. O primeiro número, como decía, daquel Galicia, nese sentido, boletín informativo, sairía aquel Día da Patria de 1945 e se aseveraría o seguinte, cito: 5 anos leva a organización clandestina, se nos din, é dicir, que arrancaría no 41, o recoñecen, a través do Galicia, do galeguismo, e ven coallando desde aquelas nunha nova forma que aspira a conquerir para Galiza a liberdade cultural e política que o franquismo asoballou.
A dirección do PEGA reconstituído estaría en contacto en todo momento co antifranquismo español, sendo Piñeiro quen asistiría ás reunións e encontros clandestinos. Piñeiro sería o delegado do PEGA en reunións desenvolvidas en Madrid con membros, por exemplo, da dirección do Sindicato Español Anarquista Confederación Nacional de Trabajo, a CNT, ou do Partido Nacionalista Vasco, ou xa participando como delegado galego da Alianza Nacional de Fuerzas Democráticas. É dicir, nese contexto do antifranquismo, Galiza como nación está presente grazas ao Partido Galeguista reconstituído. E Piñeiro tamén sería a persoa que o PEGA enviaría a negociar en París co goberno Giral a presenza galeguista na ampliación do Consello de Goberno, do Consello de Ministros, que desde o exilio igualmente tamén se impulsaría e que, máis alá de controversias entre o galeguismo do interior e o galeguismo do exilio, deron lugar a que Castelao fora nomeado ministro sen carteira, máis ministro, é dicir, Galiza, cando nación, está presente naquela ampliación do Consello de Ministros presidido por Giral. Malia que Piñeiro se matriculara na Universidade Complutense no 42 para realizar a licenciatura en Filosofía, e a priori a súa presenza lá non debería de levantar maiores sospeitas, o certo é que todos os seus movimentos e as relacións que mantiña con terceiros que tamén estaban seguidos e perseguidos pola policía franquista, pois acabarían dando lugar a aquela súa detención do 9 de abril de 1946, cuxo proceso, por certo, está magníficamente ben estudado por Xosé Manuel da Silva aquí presente. Xunto a Piñeiro serían detidos o anarquista galego Luís Costa García, o nacionalista galego Coldo Michelena e os irmáns Cesario e Camilo Saco, destacados militantes do PEGA. Piñeiro permanecería preso até 1949 entre os centros penitenciarios de Alcalá de Henares, Ocaña e Llexerías. Segundo nos ten indicado Del Riego, nese momento pensouse que caería toda, detrás da detención de Piñeiro, toda a estrutura que o PEGA fora creando durante esa súa rearticulación ao longo de 4 anos e pico, 5, mais Piñeiro manteríase firme no tempo de prisión sen delatar a ninguén e o resto da dirección do PEGA ampliaría medidas de seguranza extraordinarias para non levantar sospeitas sobre a súa militancia, os seus contactos e a súa rede. Del Riego procurou salvaguardar os informes que Piñeiro lle fora enviando até daquelas, así como exemplares das publicacións Roteiro e Galicia. Afirmaría Del Riego que agachou toda a documentación cuidadosamente soterrando un anoitecer na horta dunha casa ubicada na aba do Monte Castro de Vigo. Non desenvolvo máis esta idea porque xa Malores onte a citou magníficamente. O PEGA reconstituído tomaría a decisión de suplir a ausencia de Piñeiro con Fermín Penzol, unha figura clave en todo este proceso de relanzamento do Partido Galeguista, quen se encargaría das funcións asumidas até a súa detención polo de Láncara, é dicir, das funcións da Secretaría Política do PEGA. En abril do 47, desde Galicia Boletín Informativo, o Partido Galeguista reconstituído lanzaría un chamamento, así o refiren textualmente, a unidade galega, así referida tamén textualmente, frente á ditadura franquista e en favor dun proceso de autodeterminación da Galiza como tal. Afirmábase naquele editorial do devandito voceiro que aquel non era momento de afiar personalismos partidistas nin de afondar en discrepancias, e facíase un chamado aos homes xunguidos polo amor á terra, á república e á liberdade. Por riba de particularidades e matices ideolóxicos está a grande empresa, afirmaban, de loitar contra a opresión e de preparar a tarefa constructiva do porvir. Esa idea do porvir vai acompañar a todo ese proceso de relanzamento do Partido Galeguista e vai ser, ao meu ver, e ao ver doutras e doutros que estáis naturalmente aquí presentes, a que alimentaría o día a día dentro dunha resistencia imposible. Sin esa idea do porvir, probablemente o suicidio, ou marchar ao exilio, os que poideran, sería, digamos, a alternativa, non? Sin esa idea do porvir construído desde a propia terra, non serían quen aqueles galeguistas de efectivamente seguir na resistencia política antifranquista en cada vez patriótica galega. Segundo a liña histórica do partido, o PEGA, liderado por Del Riego, Illa Couto e Ramón Piñeiro, proclamábase autodeterminista, apostando pola restauración da República Española en clave federal, e afirmaríase naquel boletín do 47, compatible coa liberdade dos homes, compatible coa liberdade dos povos hispánicos, exixindo para Galiza, e cito, o recoñecemento da nosa personalidade galega e do dereito de actuar o noso povo na libre gobernación dos seus peculiares intereses. Mesmo a escrita, o discurso, etc., é o do Partido Galeguista do tempo republicano.
Entre tanto, Del Riego procuraría manter unha relación estável con figuras centrais do galeguismo no exilio, atendendo a súa responsabilidade nesa Secretaría do Exterior e de Propaganda, de tal modo que inicios do 47 Del Riego iniciaría unha relación epistolar co exiliado Luis Seoane. Seoane recibiría moi positivamente a primeira carta de Del Riego, cuestión que ten magníficamente estudada o aquí presente amigo Alonso Montero. Afirmaría Seoane por volta do 28 de xaneiro de 1947, quixera que esta correspondencia que encetache, que es con esa carta peregrina que contesto hoxe, se continuase entre nós, pois aínda que teñamos perdido o contacto personal hai moitos máis anos que os que eu desexaría que pasasen, tivemos noticias a miúdo a través de cartas escritas a amigos nosos de aquí e de algún viaxeiro. Del Riego chegaría a viaxar a Bos Aires, isto en todo caso xa nunha cronoloxía posterior ao que o meu obxecto aquí de disertación, sería 7 anos despois daquelas palabras, onde participaría de varios actos, incluída unha homenaxe a Castelao xunto á militancia galeguista exiliada. En todo caso, naquel ano 47, Del Riego sería central para lanzar aquel Galician Program que efectivamente na emisora BBC se efectivamente radiaría fundamentalmente grazas ao labor de Plácido Castro, cuestión da que, digamos, trato en maior medida no texto escrito que se poderá ler. En todo caso, a final xa desa década dos 40, os artífices da reconstitución do Partido Galeguista concluirían que non era posible ampliar a base do partido pola represión franquista e que tampouco era posible amplificar a súa actividade. Entre tanto, desde o 46, dicíamos, Piñeiro estaba preso. E os esforzos que lle dedicaran a manter viva de bandita organización política non estaban a conseguir os réditos que deberan de conseguirse para o galeguismo, dada a represión franquista, a represión dictatorial que estaban a sufrir. Para ello a isto a ditadura fora conseguindo normalizarse, e hai que telo tamén moi presente, e con ela os seus valores e programa supremacista español, derrubando da esfera pública, por exemplo, o idioma propio da Galiza. Iso nos dá tamén a talla do que logo vai ser e o que vai significar a creación de Galaxia nese contexto. No contexto internacional ficaban lonxe as esperanzas de ver derrotado o franquismo por unha alianza democrática internacional como sucedera co Nacional, o Frente Nacional Socialismo Alemán a mediados da década. Coincidía aquel final da década dos 40 coa saída de Ramón Piñeiro do cárcere, onde tivera tempo para reflexionar sobre o futuro do galeguismo e do antifranquismo e do que fora a súa dinámica política, da que, por certo, nunca renegou naquel primeiro tempo, naquela primeira etapa de relanzamento do propio partido galeguista. E tamén tivera tempo de conversar ao respecto con outros cualificadísimos presos antifranquistas que tamén, naturalmente, lle daban e trasladaban a súa perspectiva do que estaba sucedendo, do que ia suceder e do que cabía facer naquel tempo tan duro, naquela longa noite de pedra e prácticamente no epicentro daquela noite de pedra, xa digo, con un sistema dictatorial xa moi ben asentado, moi ben normalizado e con unha quiescencia social, dado que se liquidaran a todo que se liquidaran, por parte, digamos, xa dunha maioría ben instalada a nivel xeral, digamos, nos distintos planos. Piñeiro apostaría decididamente por buscar unha alternativa á loita do reconstituído PG que sorteara a represión da dictadura franquista e que pudera manter vivo o galeguismo contaxiando as novas xeracións dos seus valores. Coincidindo en todo caso co que xa naquela altura Xaime Couto, Del Riego, etc. entendían que debía ser a saída do Partido Galeguista e retomando que xa fora, como dicíamos, aquilo que se dicía naquela convocatoria de 1945 de Coruxo, onde efectivamente se falaba daquela editorial e daquela revista. Probablemente entre medias o suplemento de los sábados de la noche pues servía un pouco para atinxir parte daquele obxectivo, neste caso de contar cunha revista onde efectivamente se puideran trasladar e transferir pues valores dese, chamémoslle, galeguismo clásico, mas non sería ni moito menos o que logo acabaría sendo grial, entre medias a creación de Galaxia. Así mesmo, e non debemos de esquecelo, o 7 de xaneiro de 1950, e xa vou rematando, falecía no exilio Daniel Rodríguez Castelao, a figura viva de maior relevo do PG republicano e presidente daquela sorte de goberno galego no exilio que era o Consello de Galiza, e que, por certo, viñan de ver aprobado gracias aos seus esforzos, xunto Castelao, xunto a Suárez Picallo e Alonso Ríos, e non só, desde o marco do Consello de Galiza, o Estatuto de Autonomía que tanto costara, neste caso, ver aprobado nas Cortes Republicanas no exilio en México.
A morte de Castelao representaría un antes e un despois na historia do nacionalismo galego, como ben sabemos, tanto no exilio como na Galiza. E no interior, as autoridades franquistas impediron calquera mostra de respeto e exaltación da figura, naturalmente, de Castelao. E que fan aqueles galeguistas? Pois, naturalmente, desouvir, xogando o seu tipo, novamente, as autoridades, digamos, a circular das autoridades franquistas. E no suplemento, xustamente, dos sábados de la noche, na capa, a 4 columnas, se refiren á figura de Castelao e, efectivamente, non só, como dicían as autoridades franquistas, indicando que fora un humorista caricaturista, non, é dicir, se fala de o Castelao artista, pintor, que ensalza efectivamente os trazos da identidade galega, diferenciada, nacional, desde unha perspectiva de clase se fala xustamente desas clases populares retratadas efectivamente por Castelao, etcétera, etcétera, etcétera. Naturalmente, ese desafío a que daría lugar a que fora xustamente xa clausurado aquel suplemento, non? O suplemento dos sábados de la noche. Naquela tesitura iríase modelando esa nova iniciativa que acabaría dando lugar ao que sería a editorial Galaxia e o que sería, co tempo, a propia revista Grial. O Día da Patria de 1950, Fernández del Riego, Piñeiro, Illa Couto e outros amigos, compañeros e compañeras galeguistas fundarían simbólicamente naquel Día da Patria en Compostela o selo editorial Galaxia, cuxa constitución asinada diante do notario se trasladaría ao 3 de novembro do 50, como ten lembrado en máis dunha ocasión o propio del Riego. Plataforma aquela, Galaxia, desde a que incidir na sociedade en chave galeguista, mantendo vivo o cultivo do galego na escrita e fomentando a reflexión sobre o país, co que iso implicaba naquela altura. Estas señas darían lugar á publicación da revista Grial. Galaxia e Grial serían resultado da militancia, xa que logo galeguista daquelas, que se reuniran en Coruxo no verán de 1945 e que decidiran crear, como xa referín varias veces, un selo editorial e unha revista de pensamento que acompañaran o relanzamento político organizativo daquel galeguismo ou do que fora o Partido Galeguista. Galaxia nacía tendo a Ramón Otero Pedrallo como presidente e a Manuel Gómez Román como vicepresidente, o que simbolizaba esa continuidade en relación ao Partido Galeguista, mesmo orgánicamente, en canto que Gómez Román fora, como dixemos, secretario xeral o último en tempo republicano elexido secretario xeral do Partido Galeguista, e non hai que esquecelo, que moitas veces o facemos, Pedrallo fora deputado do Partido Galeguista e o único dos deputados do Partido Galeguista que estaba efectivamente na Galiza. O resto estaban no exilio. De continuidade, decía, e de relación ao pegar reconstituído a estrutura primeira de Galaxia, dado que Xaime Couto igualmente sería o conselleiro delegado do selo editorial, Francisco Fernández del Riego secretario, sendo vogais Sebastián Martínez Risco Macías, Antonio Fernández López e Xesús Ferro Couselo, asumindo Ramón Piñeiro a dirección literaria. Todos participaron do relanzamento da reconstrucción do Partido Galeguista desde inicios dos anos 40. O perfil marcadamente galeguista e a función ideologizadora, que non hai que esquecer de Galaxia e de Grial, non pasarían en todo caso desapercibidas polas autoridades franquistas, que censurarían a saída do prelo da bendita revista Grial, concretamente no ano 51, e habería que efectivamente agardar a ver editada con relativa normalidade Grial ao 1963. Ano no que del Riego aínda tería folgos e con el outros como os irmán Saco para dar lugar a unha nova organización política, me refiro ao Partido Socialista Galego, e a outras iniciativas que xa quedan fora desta achega que se me encargou, de tal modo que deixo aquí este contributo agradecendo a atención prestada. Obrigado.